A Asociación Boirense de Empresas lanza unha nova campaña por San Valentín e todo cun obxectivo claro: incentivar as compras no comercio local. Baixo o lema do consumo da proximidade, a AVE pon en marcha un sorteo de 3 cestas saudables con produtos locais, dirixido a todas aquelas persoas que realicen as súas compras nos establecementos asociados. Queremos poñer en valor as empresas que forman parte da AVE. Este ano vamos a regalar cestas de froita, cestas saludables. A campaña alargarase ata o 13 de febreiro. Durante estes días, os clientes poderán participar rexistrando os seus tickets ou facturas a través da aplicación disponible na páxina web da asociación. Todos son con produtos dos nosos socios, así vamos a poñer un pouquiño en valor, vamos a reunir as fruterías que están con nós na asociación e vamos a preparar unhas cestas saludables. E nada, a campaña empeza hoxe, o día 3, hasta o día 13 de febreiro. E nada, animamos a xente a que suba tickets á nosa plataforma, que ademais de acumular puntos, pois entran no sorteo desas cestas. As cestas estarán compostas por froitas variadas e produtos de tempada, procedentes das fruterías asociadas á AVE, todas elas identificadas co selo de produtos dos socios. Deste xeito, a asociación reforza o seu compromiso coa economía local e coa calidade dos produtos de proximidade. Temos como se fora un sello de calidade que cando facemos sorteos intentamos que os produtos sean dos nosos socios e así poñemos en valor tamén pois o produto de proximidade, a plaza e os comercios asociados. Entón, bueno, que mellor maneira que ofrecerlle aos nosos clientes que as cestas ou regalos que fagamos sean dos nosos propios socios. O sorteo terá lugar entre o 14 e 15 de febreiro e as persoas premiadas serán avisadas ese mesmo día. Nada, animamos eso a xente que faga as crompas en Boiro nese período de tempo que suba os tickets e se van a cenar por San Valentín que os suban tamén, que entran todos os restaurantes e nada, moita sorte a todos os que participen. Esta iniciativa enmárcase dentro da filosofía da marca Somos Boiro, que aposta por un consumo consciente e polo fortalecemento do tecido económico local como motor de desenvolvemento e cohesión social.